Madriña Ciriliña, miña Ciriña, canta xente vexo por aquí, coñecida, que non coñezo, que vou a coñecer mañá ou pasado. Dios mío, Claro, querido. papá. E como non va a haber xente? Si estamos no concurso de comparsas do Entroido de Fisterra. Ah. Vai que só, que non paramos. Gústanos a discusión. Todos os anos o mismo, que si plaza ou pabellón. E dámoslle voltas, voltas, pa tomar a decisión. Eu preferiría a plaza, por seguir a tradición. Ai, se houbera 20 grados, ai, se nos quentara o sol. Xa levo as culpas de todo, mais culpas do tiempo non, eh? Por si algún malpensado pensa poñer no Facebook esta foto de piratas membros da corporación, teño que clarificar e facer aclaración que nós imos de corsarios, que ten diferenciación. Que en Fisterra hubo corsarios, pero piratas non, non. Bueno, menos este ano, o día do Longueirón. Pero que non é misterio, e aquí está a demostración, Fisterriña, Fisterriña, somos o pueblo millor. Viva o Entroido, viva Fisterra. Sol. Como verán, hombre? This worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, Como é que estaba eu na casa co meu marido comendo as filloas, aí me chama Traba. Oístes? María Ángeles, tienes que ir al polideportivo a limpiar, que vienen los del Circo del Sol. Ai, que carai. Bueno, aí vou. A la verdad, o resto do ano non pego palmola. Me di, Casa da Cultura non teño que ir limpiar, que non hai. E logo, no ayuntamiento, cada vez limpio menos. Xa me dixeron outro día, o despacho do secretario non vayas limpialo, oístes? E logo, que pasou? Xa vén a policía e limpiou todo. <laughs> Ti sabes que Santiño e máis Traba están enfadados. Que me estás contando? E logo? Se eran moi amigos. Ai, oh, carallo, ahora non. Home, e logo? Sabes por qué? Por qué? Diz que Traba estou tarde. Eu tamén. Diz que Traba quería a Locho de juez de paz. Ah, carallo. E Santi quería outro. Que personaje. E deixamos de falar entón.